Biscoitos, pasteis, cafés e moita solidariedade foron os protagonistas da quinta edición do Almorzo Solidario de Estudantes sen Fronteiras. Un ano máis, estes alumnos da Facultade de Medicina de Santiago demostraron que non hai límites para quen quere axudar os demais. E así foi como tiraron de larpeiradas para recadar diñeiro para os nenos do Hospital Clínico. Surgió la idea por la que era antes presidenta, porque dejaron de recibir la ayuda económica que recibían todos los años, entonces pensó que así les podía echar una mano y así fue. Y fue creciendo la idea y fuimos así mejorando un poco la organización y ahora está saliendo bien. Y vamos supliendo las necesidades que tiene la escuela con los pacientes pediátricos de larga estancia que siempre necesitan un montón de cosas. Apenas saíra o sol e os voluntarios de Estudantes sen Fronteiras xa se atopaban nos dous puntos de venda do seu almorzo solidario, a Facultade de Medicina e o Hospital Clínico de Santiago. Esta iniciativa, que naceu fai xa 5 anos, está cada vez máis consolidada e non sen razón, pois tras os doces e o aroma a café atópase unha causa solidaria que paga a pena apoiar. El desayuno solidario surgió hace como 5 años, creo que este es el quinto, y para ayudar a los niños de la escuela Camilo José Cela. En un primer momento era para ayudarlos en el viaje a Disneylandia que hacían todos los años, pero con lo de la crisis las ayudas bajaron, entonces no se pudo hacer más. Y el año pasado pues utilizamos el dinero para comprarles juguetes a toda la planta de pediatría y este año para material escolar y también para juguetes si se necesita, pero con la novedad de que vamos a ayudar a las familias de los niños comprando vales en el Gadis para que intercambien por comida y vayan allí y tengan lo que necesiten. Vaya. Para facer realidade este almorzo solidario foi necesaria a colaboración de moita xente. Estudantes, profesores, persoal sanitario e comercios envorcáronse de cheo nesta aventura, aportando cada quen o seu graíño de area para facer realidade a iniciativa benéfica. Los aportan las panaderías que participan con nosotros, que son como 10, y también la gente que es voluntaria, voluntariamente trae bizcochitos hechos por ellos. La USC este año, por primera vez, ya nos está ayudando bastante. Y después los patrocinadores, algún supermercado de la ciudad, panaderías, la cafetería de acá de la facultad y también la del aulario y la del hospital también colaboran. 2 euros por un café e un biscoito foi o prezo do almorzo solidario de Estudantes sen Fronteiras, unha aportación que non tiña máis obxectivo que alegrar a estancia dos nenos ingresados no Hospital Clínico. O ano pasado a recadación foi de 2.659 euros, cifra que se espera manter nas vindeiras edicións. El año pasado recaudamos 2.600 y pico euros y este año esperamos superarlo, a ver cómo va la cosa. En la facultad peor que en el aulario, porque en el aulario siempre se acercan más los médicos, las enfermeras, los pacientes, todo el mundo. Y aquí pues vienen los estudiantes, los profesores, un montón nos ayudan y menos, sí, menos que en el aulario, pero bien también. Estudantes sen Fronteiras é a ONG promotora e organizadora deste evento. Integrada por estudantes de Medicina da USC, foi constituída en 2008 como unha plataforma estudantil para desenvolver proxectos de medicina humanitaria e de cooperación. Ao longo deste tempo, a ONG participou en programas de axuda en lugares como Calcuta ou Guinea, desenvolveu actividades formativas e ciclos de conferencias e realizou proxectos a nivel local como o Almorzo Solidario. Somos más o menos 13 en la asociación, estudiantes todos de medicina. Así a nivel local, que ya es lo que se hizo este año, es el Partido Solidario, que se enfrentan dos equipos compuestos por profesores de la facultad y la entrada se cobra en especias, o sea, en comida no perecedera y en productos de higiene para donar a la cocina económica y al albergue de personas en riesgo de exclusión de San Francisco. A través do almorzo solidario, Estudantes sen Fronteiras tamén realiza unha acción de sensibilización entre os estudantes da facultade e o persoal do hospital, concienciando a xente para que colabore nesta boa causa. Así é como os doces adoitan desaparecer cedo, e se non é así, o almorzo amplíase ao longo do día ata esgotar as existencias. Hacemos merienda solidaria también en el caso de la facultad, en el aulario solo desayuno porque se acaba, pero en la facultad sí que hacemos merienda solidaria también. Na súa quinta edición, o almorzo solidario de Estudantes sen Fronteiras xa é todo un clásico na capital galega. O entusiasmo destes mozos e as súas ganas de axudar son os motores dunha iniciativa que repite e mellora o seu éxito cada ano. Desta vez, o esforzo deu os seus froitos unha vez máis e os nenos da Escola Pediátrica do Hospital Clínico puideron disfrutar un ano máis dunha doazón moi especial.